niñas! E niño de campo lameiro, sodes vos! Non vos podo casi ollar polo tema este da nevo. Pero que fermosa a nevo, verdade? Tes un concello encantador, fermosísimo. Sabedes quen son eu, verdad? O señor Apalpador, o ser máxico do Nadal, que aparece ca nevo, cos nevoeiros. Viña e baixaba das montañas do Courel para traer castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame, porque neste país houve moita fame. Na Galicia nunca esquezades, Nos Ancares chamábame Apalpabrigas e en Ourense señor Pandigueiro. E hoxe ano queremos pedir un favor. Queremos pedir que agasalledes verbas. Verbas que? Verbas vivas, verbas da nosa lingua. Como, por exemplo, néboa, nevoeiro, choiva, que cae en campo lameiro, que rima con nevoeiro. E sabedes que? Quero vos pedir que defendades esas verbas. Teixo, buso, aciñeira, fervenza, cachoeira, regato, orballo. E como os defendedes? Cuidando da terra, ben sinxelo, Plantando árbores, non tirando lixo, coñecendo o nome das árbores, dos regatos, coñecendo o vosso concello, da que eu son enamorado, xa sabedes por qué, verdade? Porque encantan os petroglifos, son un dibuxante de pedras. Escoitademo a cuxiña. Tamén pídovos un favor, hai que ter moita saúde este ano, así que cada un que poña man na súa barriga decide conmigo. Apalpa barriga son. Apalpo a barriga ca miña man e traio castañas asadas. As nenas e nenos que comen san. Xa vos lo dixen o ano pasado, cando estive no cole. Moita froita. Ameixa, cereixa, castaña, abelá, espectacular, leite, cacao, abelá, tú que xa sabes o queso, pero eso non é demasiado bom. E entón, moitos caldiños, sí, o mel non caduca, e tamén quero vos decir unha cousa moi importante, leite das gandeiras do país galego, se é posible en ecolóxico, moito mellor. E que máis? Un conto na néboa de campo lameiro, nos neboeiros. Un conto fermoso porque os contos alimentan a imaginación. E os contos os cociñamos no Courel. Mira, traigo nesta cestiña de madeira de salgueiro. Collo un conto, o amaso, o mando aire, o recollo e o polo conto. Estamos nunha contorna fantástica como moitas de campo lameiro que ten moitas árboles, que debedes coñecer. E en principio eran as árboles. Teixos, vidueiras, buxos, aciñeiras, herbedos, espo chegaron os humanos. Diferentes, singulares, únicos, máxicos. No principio convivimos, nós éramos sombra, vos era despois ia como a Rosalía. Mais que aconteceu? Os humanos queimaron os árboles, choramos e con forma de bandera de campo lameiro, falámoslle. E unha neniña de campo lameiro ficou dormida ao carón dunha árbore. E esa árbore entrou dentro dela e cando despertou decidiu plantarse. Cando todo o mundo viu aquela nena, decidiron plantarse. A xente viña a campo lameiro a ollar os petroglifos, mas tamén ollar os nenas e os nenos árbores. E cando todo o mundo ollaba aquela, decidiron plantarse todos. E eran árbores como a nosa. Porque plantáronse en contra das guerras, dos incendios, do lume, da contaminación, do cambio climático, como Greta Thunberg. E das violencias de xénero, en contra das violencias de xénero. A ese tempo chamamos de esperanza. A esperanza foi regada por esta neboa, por esta chuvia, por a brete, mas polo vento, acariñada polo vento, porque o vento non rega. Bueno, a veces ven cargado de humidade. Ten un tren de borrascas. E para despedirme, atención, vou vos tocar o meu corazón. Peito que deteixo. Boa Nadal e feliz Ano Novo! Digo polo eu, como é o caxato, e unha cousa, un consello, No Courel, tamén vos lo dixen o ano pasado, creo lembrar, Naquela fermosa actuación, co xoven Apalpador. Escoitademo a cousinha, No Courel non temos uvas. Entón, en vez de despedir o ano tomando uvas, despedímolo abrazando as árbores. Por favor, Abrazademo un árbore, inda que sea pequeneira como este carballo. Camiño de campo lameiro. Camiño vou de campo lameiro, atravesando un neboeiro. Ata fixaibos que ata
parece que son poeta, eh. Grazas, nenas e nenos, marcho para Campo Lamego. Adeus.